Gracias pola vosa presencia aquí hoxe. Bueno, desde a Estrada Funsal, inesperadamente vémonos obrigados a convocar unha roda de prensa para salir ao paso das manifestacións feitas por o presidente do Unión Deportiva a Estrada Funsal nos medios de comunicación os días pasados, non? E facer que consideramos que temos que salir porque temos que defender a imaxe do club, do noso club, a Estrada Funsal, porque temos que, ou debemos de defender a dignidade das persoas que formamos este proxecto, xogadores, xogadoras, directivos, socios, aficionados, patrocinadores, colaboradores, e tamén comparecemos pois para denunciar a incapacidade de aqueles que para lograr os seus objetivos pois teñen que berrar os demais, é dicir, non entendemos por que a Estrada Funsal está neste tema e por tanto tenemos que aclarar. Pero o que máis nos preocupa de todo, o que nos preocupa de todo é que a mí, personalmente, se eu fose pai dun alumno ou dun neno ou dunha nena que se estivese formando ou a fazer unha actividade deportiva nunha Estrada Funsal, me levanto pola mañá no día de onte, leo a prensa e vexo o titular que encabezaba esa tribuna libre que publican os medios, era que aparece máis asinada por un presidente do club deportivo, eu estaría moi preocupado, porque nesa noticia falase de bullying, e bullying falase de bullying no fútbol sala da Estrada, e o fútbol sala da Estrada é unha actividade deportiva que desempeñan máis dunha asociación deportiva, por tanto, de algún xeito se está denunciando que hai bullying no fútbol sala da Estrada. Creemos tamén que tal vez para causar máis efecto nos vecinos de da Estrada utilizouse ese término de xeito impropio e con intencionalidade, porque bullying significa acoso a adolescentes e por tanto entendemos que é unha manifestación gravísima e irresponsable, e sobre todo despois de analizar o contido, que parece que o contido da noticia logo despois e depois vai noutra línea, vai noutro ámbito, e por tanto seguimos e nos confunde moito máis. Nós como xunta directiva queremos deixar moi claro que no noso club non existiu nin existe e intentaremos que non exista no futuro calquer posibilidade de bullying ou de acoso a adolescentes. Por tanto, será o señor Calviño, que é o que firma esta noticia, o que terá que levantar as alfombras na outra parte do fútbol sala estradense, e se non se dá tal circunstancia, nos pedimos que salga aos medios, que o diga claramente que foi un erro, que se equivocou, que non existe tal bullying no fútbol sala estradense, para a tranquilidade de todos, de pais e tamén das asociacións deportivas, que temos unha responsabilidade moi importante cando nos poñemos ao frente dun xeito de altruista neste tipo de actividades deportivas. Nós sempre pretendemos, sempre foi o noso objetivo, ser unha entidade seria, rigurosa e capaz de xestionar recursos económicos para garantir as mellores condicións deportivas para os nosos nenos. E non é fácil. Para lograr esos objetivos hai que ir porta por porta, hai que dedicarlle tempo, hai que comprometer a empresas, que nos ceden a súa imaxe e os seus recursos económicos para que ese proxecto sexa unha realidade. Por tanto, nós temos que dicir alto e claro que no noso club, a Estrada Funsal, non hai ningún atisbo de bullying tal como se insinúa nesa noticia. Despois tamén temos que ir aclarando cada un dos puntos no que se dicimos, sin merecelo, sin facer nada por nada, nos vemos abocados a ser os protagonistas dunha triste historia de un club deportivo, non? Temos que dicir que todo o que di o señor Calviño na súa nota é falso, totalmente falso, e nós vamos intentar desmentir nesta roda de prensa aqueles puntos nos que consideramos que son falsos e por que son falsos, no que se refire ao noso club. Primeiro, acusan a min de tráfico de influencias pola miña ideoloxía política, evidentemente con clara intención, supoñemos, de atacar políticamente a corporación, o señor alcalde, o que demostra para nós, ou para mí, polo menos neste punto, unha incapacidade de tal suxeito para ser capaz de xestionar recursos para o seu club, é dicir, ten que apoiarse nos demais, difamar aos demais, para ele intentar sacar rentabilidade para a súa actividade deportiva. Teño que dicir ao señor Calviño que se algo podo presumir na miña vida profesional, política
e directiva é que sempre me rodeei ou fun capaz de formar equipos plurais, de xente plural. Un exemplo claro temos hoxe aquí, nesta directiva. Persoas extraordinarias, directivos que simpatizan ou militan no PP, no PSOE, no BNG, noutras opcións políticas de nova creación, e que solamente, ou que posiblemente nos una, solamente a pasión polo fútbol sala. Fala de equipos, fala de un segundo punto de que somos equipos do mesmo nivel. Perdón, equipos do mesmo nivel que non poden utilizar o Coto Ferreiro. Miren, perdón, iso é de iguais nada, somos diferentes. Eles teñen as súas características e nós temos as nosas. Nós somos un club que ten 5 categorías deportivas, ten 5 equipos militando o senior masculino en terceira división nacional, temos un senior femenino A militando na Liga Gallega Femenina, temos un senior B femenino na Liga Local de Pontevedra, temos un masculino alevín na Liga Local de Pontevedra e temos tamén un infantil masculino na Liga de Pontevedra. E nós xogamos todos os nosos partidos, xogámonos no Coto Ferreiro. Por tanto, toda a nosa actividade deportiva se desenvolve no Concello da Estrada. O señor Calviño xoga cos seus equipos desde a súa creación, xoga en Santiago de Compostela, non utiliza, ata agora nunca utilizou estas instalacións para xogar competicións. Por tanto, outra gran diferencia entre eles e nós. Tamén hai que recordar que históricamente no Concello da Estrada, os equipos que tiñan un nivel competitivo, que militaban en competicións de alto rango ou de máis alto rango, sempre tiñan unha prioridade a hora de dispor das instalacións deportivas que contaba o Concello. Por tanto, o que está facendo aquí non é ninguna novidade, ningún tráfico de influencias por parte miña para vernos beneficiados. Eu recordo o estradense identificamos o Caballuca, Galisec co Coto Ferreiro, o baloncesto co anexo no Coto, o badminton co segundo anexo no Coto e así sucesivamente. Logo dicen, terceiro punto, que son o equipo que máis socios teñen. Bueno, falso. E les dice que de 500 socios nos podemos hoxe decir que temos 925, que estamos en torno aos 1000 socios, que é o objetivo para esta temporada, que é un tema menor, un tema sin importancia, pero tamén hai que desmontar esa mentira. Logo dicen que empezaron compartindo o Coto e que logo foron desplazados. Pois serían desplazados, non nos decimos o contrario, pero foron desplazados para darlle horas no Coto por parte do Concello ao equipo estradense femenino a temporada pasada. Quero recordar ao señor Calviño que nós fixemos cargo da sección deportiva femenina en agosto, xulio, principio de agosto deste ano. Por tanto, nós non desplazamos a ninguén. Esa situación é anterior. Por tanto, outra falsedade do señor Calviño como outras tantas. E nós, como club serio e responsable, cando o Concello nos cita para facer o reparto das instalacións deportivas a principio de temporada, as que non asiste o presidente, senón que asiste o vicepresidente, o señor Alex García, pois asistimos, facemos as nosas propostas, razoámolas e logo acatamos a decisión ou a resolución que o Concello nos diga. Nos guste ou non nos guste, acatámola. E nós tamén carecemos, igual que eles, o mellor en menos medida, das horas necesarias no pabellón Coto Ferreiro para os nosos adestramentos. E vemos obrigados a entrenar polo menos o luns con os dous equipos femeninos e o equipo senior masculino na mesma pista, é dicir, 40 deportistas de ambos sexos practicando ou preparándose para as súas respectivas competicións. E temos goteiras, tamén temos goteiras, pero en ningún caso ocupamos desta situación a outros clubes e, por tanto, que saibamos o señor Calviño que non o facemos porque non respetamos o traballo dos demais. Esa tamén é outra gran diferencia entre o señor Calviño e nós. Tamén temos que dicir que, con motivo da Feria do Moble, nós tamén nos vemos obligados a coller os bártulos e marchar do Coto Ferreiro. Pero non marchamos do Coto Ferreiro porque entendemos, bueno, primeiro, porque o Concello nos lo propón e temos que aceptalo, segundo, porque entendemos que a actividade que se vai a desenvolver nesa instalación, aínda que nos moleste, pois é unha, diría, actividade productiva para este povo. Por tanto, collemos os nosos bártulos e dimos, senior masculino,
para a vea, que non entrene ninguén, e collemos os coches e imos para a vea. E dinos, senior femenino, e collemos os coches e imos para a Codesera, porque non entrene ninguén. E non nos queixamos. E damos as gracias. E damos as gracias por poder entrenar nun sitio cerrado. Por tanto, dende xamais o Estrada Funsal ocupou e ocupa unha instalación que ten cedida, ou que ten, sí, que tiña cedida ou ten o Estrada Funsal. Serán outros, obvio que os ocupan, que piden explicacións ao goberno municipal, pero esa é outra gran diferencia entre eles e nós. Bueno, e logo despois xa así en plan máis jocoso, tenemos que dicir que a mí fixo moita gracia, e os meus compañeros como eu tamén, cando dice que teñen 500 socios, 100 nenos, 100 por 2 son 200 votos, máis 500 socios son 1000 votos, máis tal, entonces que aportan 2000 votos ás campañas electorais. Bueno, pois nós temos que dicir ao señor Camiño que nós temos 925 socios, temos 60 fichas, cada xogador ten 2 pais, 4 avós, somos 14 directivos, a su vez os directivos teñen 4 pais, alguna ten avós, e non tratamos os nosos membros, os nosos simpatizantes, os nosos como corremos, non levamos a ningún lado. Nós deixámoslle que voten libremente, que exerzan o seu dereito democrático e constitucional de votar pola opción que queiran e que consideren máis oportuna. Por tanto, esa tamén é outra gran diferencia. E para rematar xa, eu dirixiría ao señor Calviño, e eu xa o digo a título personal, se o señor Calviño soubese dirixido a Estrada Funsal, como fan as persoas de ben, nos houvese pedido a nosa axuda para, entre todos, buscarlle unha solución que podíase contentar a todos no reparto das instalaciones deportivas, nós estaríamos dispostos, e eu personalmente estaría disposto a ser o primeiro que apoyaría ese tipo de movimientos. Pero así non. O señor Calviño pasouse de frenada. Faltou o respeto ao club, faltou o respeto aos directivos, aos xogadores, aos socios, aos patrocinadores e a mí personalmente. E eu, a título personal, só lle vexo un camiño ao señor Calviño, que pida disculpas, e non a mí, que eu só disculpo neste momento, non lle vou ganar ningún tipo de rencor, pero creo que a súa actitude merece que salgan nos medios, que pida disculpas, e entre todos, a partir de aí, seremos capaces de facer un futuro para o fútbol sala da Estrada. E a partir de agora, preguntade o que querades.